día, que tal estades? Ben, verdade que sí? Ben, pois agardo que pasedes moi ben estas pequenas vacacións así improvisadas. E xa sabedes, está prohibido estar tristes e aburrirse. Para iso, hoxe quero contarvos un conto e que pasamos un ratinho xuntos. Que vos parece? Lembrades o conto de Martín o Fallado? Que xa vos esquecestes? Non pode ser. A ver, vámoslo lembrar entre todos, vale? Martín era un neno da vosa idade. Resulta que a Martín o que lle gustaba moito era xogar ao baloncesto. E tiña sempre a súa pelota preparada para que, cando facía bo tempo, pois iba a xogar cos amigos e amigas ao parque. Ali no parque había unha canastra así á súa altura que lles era moi fácil encestar. Entón, pois, pasábano moi ben. Pero claro, estas tardes de inverno, nas que chovía a miúdo, pois a súa mamá estuvo recollendo no seu cuarto e entre as cousas que recolleu, pois tamén recolleu a pelota de básquet de Martín. Martín, claro, veu unha tarde bonita e quixo salir a xogar, como sempre. Entón, puxos a buscar a pelota no seu cuarto. Buscou por ali, polo outro lado, máis alá, debaixo da cama. Non atopaba a pelota por ninguna parte, entón preguntoulle a súa mamá, claro, e dixolle: mami, onde vai a miña pelota de básquet? E a mamá dixolle: ai, Martín, que o mellor a guardei no contedor verde con que levei cousas aló en riba ao fallado. Queres ir mirar a ver se está? Pero tes que soiño, porque agora teño moito que facer, así que é mellor que vayas ti só. Ousas, sí, mami, vou buscala. E Martín subeu as escadas. Foi ao fallado, estaba a porta aberta, claro, e entrou. E foise directo ao contedor verde que lle dixera a súa nai que podía estar ali a pelota. Efectivamente, mirou e xa, de frente mesmo, atopou o contedor verde e dentro xa vía que estaba a pelota. E xa se puxo moi contento, claro. O contenedor estaba a carón dun baúl, dun vello baúl. Sempre chamara moita a atención, pero como sempre iba co súa mamá arriba, e a mamá dicille que deixa eso, que é un trasto vello, ocúpate de outras cousas. Entón, bueno, estaba solo e dixo: moito me apetece abrir este baúl, a ver que é o que ten. E efectivamente, armouse de valor, abreu o baúl. Oh, madre mía, cantas cousas, claro. A mamá dixérame que este baúl era do abuelo que, cando era novo, facía teatro. E estaba vendo ali dentro do baúl, pois, un montón de cousas. Eran como disfraces de carnaval, máis ou menos, deses que nos poñemos polo entroido. E empezou a sacar, xo, uau, un vestido de fada. Para que querería o abuelo un vestido de fada? Bueno, pousou uno. A súa variña máxica, unha espada. Que grande! Esta sí que está simpática, Bueno, a ver que máis hai. Empezou a mirar e mirar. Ola, un traxe de capitán! Que chulo! Moi ben, a ver que máis hai. Segueu mirando, buscando, e atopou, ala, isto que é? Uns pantalos de rayos. Estes igual me caen ben. Vounos probar. Puxo os pantalóns e dixo: ui, parecen de payaso. A ver que máis hai. Unha perruca, toda rizada de cor vermello. Colocouna como puido, máis para aquí, así. Ten que haber máis cousas por aquí. Anda, un nariz. A ver como se pon. Así. Un nariz, unha perruca, uns pantalóns, pero aquí falta algo máis. Ala, os zapatóns. Agarrou uns zapatóns, eran vermellos tamén. Puxo un zapatón, ui, que me cae. Puxo outro zapatón. Non podo andar moito, pero que ben quedan. E que máis falta? Ala, unha chaqueta de lunares.
vou na vestir. Vestiu a chaqueta, e cando iba a abrochar, pois, veu que só tiña 2 botóns, e tiña un furado aquí, que era o ojal do terceiro botón, e faltaba, dixo, ui, que pena, falta un botón, a ver se está por aquí. Estou a mirar outra vez no baúl, e había algunhas cousas máis por ali, e topou, aquí está o botón, un botón vermello, enorme, máis grande que o furado. E dixo, bueno, pois vou ver este botón. Cando iba a coller o botón, e o levantou, levouse un susto terrible. E sabedes por qué? Porque debaixo do botón había un ratiño que se asustou tanto ou máis que a Martín, Si, o ratiño empezou a mover as patiñas de diante, ai, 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 pero Martín, todo asustado, ainda dixolle, que fas tú aí? Ti quen és? Digo o ratiño, eu son o ratiño Tom, e vivo aquí debaixo deste botón, metido no arcón este, quero ser o teu amigo, que non teño ningún amigo, tú queres ser o meu amigo, dixo o ratón Tom. E o Martín dixo, bueno, pois sí, quero ser o teu amigo, pero dime como podemos xogar. E di, eu sei facer moitas cousas, sei xogar ao parchís, ao xadrez, sei cantar e bailar, como a ninguén. E dixo, ai, que ben, así que sabes cantar e bailar. Sí, podemos cantar e bailar todas as tardes, e máis xogamos o que ti queiras. E dixolle Martín, aínda un pouco asustado, bueno, vale, pero eu casi nunca subo aquí o faiado solo. E, pois, agora podes subir, que xa és maiorciño, e podes subir algunha tarde, ainda que non todas, porque cando faga bon tempo tens que xogar ao parque cos teus amigos e amigas. Dixo, bueno, vale, está ben. Pois, cando non faga bon tempo, he de subir a xogar contigo. Os dous quedaron moi contentos. Entón, pero a min a música non se me dá moi ben, dixo Martín. Non te preocupes, heiche de ensinar cancións moi bonitas. E teño unha, bueno, perfecta. Queres que che ensine? Dixo, sí, ensíname a hoxe, e así o próximo día, pois, volvo outra vez xunto de ti, e a ver se me acordo dela. Vaise a poñer máis contenta a tua profe de música, xa verás ti, dixolle Tom, sorrindo, xa todo contento, xa se fixeran amigos, claro. A partir daquela tarde, pois, evidentemente, subían moitas tardes, incluso algún día que facía moi bo tempo, en vez de ir ao parque, quería subir a ver o seu amigo novo. Ben, pois sabedes que canción lle enseñou Martín, quero dicir, o ratiño Tom a Martín? Pois unha que non sabemos. Sí? Xa veredes, ímola a cantar, chámase Debajo de un botón. A canción repite ton, ton, ton 3 veces, que acompañamos coas palmas, e di tin, tin, tin 3 veces e chascamos os dedos. A ver, ímola a cantar. Preparados? Listos? Xa! Debajo un botón, ton, ton, que encontró Martín, tin, tin, había un ratón, ton, ton, ay, que chiquitín, tin, tin, ay, que chiquitín, tin, tin, era aquel ratón, ton, ton, que encontró Martín, tin, tin, debajo un botón, ton, ton. Ahora sí que vos acordades da canción, verdade? Pois tedes xa que ensinar o papá, a mamá, aos irmáns, as irmás, ao abuelo, a abuela, a todos os que teñades agora na casa, porque claro, ahora temos que estar na casiña. Pero bueno, xa cantaremos máis cancións outro día, para que lle sigades enseñando cancións a toda a familia, de acordo? Pero tamén vos quería propoñer unha cousa. Ides coller un folio, un papel, se non tedes folio, vale unha libreta, calquera cousa. E vades a dibuixar aquí a Martín. E máis ao ratiño Tom. Pero Martín non de calquera maneira. Ímolo dibuixar disfrazado de payaso. Cos seus zapatos vermellos, coa súa peruca vermella, co seu nariz, e
cos pantalos de rayas. E tamén a chaquetiña de lunares, sin un botón, claro. Parecemos ben? Bueno, pois veña, a facer ese debuxo que despois tedesmo que ensinar, Vale? Ben, ata entón, pois moitísimos bicos e pasadeo moi ben. ¡Mua!